Vouvos a explicar como se atopa un libro na biblioteca. E o libro que quero buscar é La historia interminable de Michael Ende. Por tanto, ao ser de lingua e literatura, procedo a buscalo na sección correcta. Para atopar o libro hai que seguir unha serie de pasos. Todos os libros teñen unha etiqueta como esta no seu lombo. Na primeira liña aparece o número da CDU que permite organizar os libros polas materias. Os libros de cada materia organízanse alfabéticamente polo nombre do autor. Neste caso, o autor é Michael Ende, polo que se colle o seu apellido e as tres primeiras letras van en mayúscula. Os libros co mesmo número e as mesmas iniciais no apellido ordenanse alfabéticamente segundo as tres primeiras letras do título do libro, que serían estas tres, porque ao ser La historia interminable o artigo non se collería e collemos as tres primeiras letras. Estas letras sempre irían en minúscula. Unha vez que temos o libro, habría que levarlo ao encargado da biblioteca.